días a todos, que tal estamos? Hoxe traemos unha nova actividade para facer cos maiores. Vamos facer pan de noces. Seguramente esta actividade sexa moi significativa para os maiores se durante a súa vida fixeron eles o pan. Con esta actividade traballaremos as actividades da vida diaria, así como a motricidade e a estimulación do tacto. Para levar a cabo esta actividade precisaremos os seguintes ingredientes: medio kilo de fariña de forza, 10 gramos de levadura, noces, 10 gramos de sal, aceite de oliva 3 cucharadiñas sopeiras e 350 ml de agua tibia. Estas cantidades son orientativas, xa que se lle preguntades ao maior, seguramente eles teñen a súa propia receta coa que facían o pan e quedáballes perfecto. O primeiro que faremos será triturar as noces. Daremos ao maior para que vaya triturando as noces en trociños. Unha vez teñamos xa todas cortadiñas as noces así, botarémosla na auga. Desta maneira, a auga collerá o sabor das noces. E, mentras tanto, podemos ir tomando as outras medidas da fariña, da levadura e da sal. Pasado un ratiño, xa vedes como queda a auga coas noces, o colorciño e o sabor que ten. Agora procederemos a botar toda a auga nun bol, evitando que se nos colen as noces, que deixaremos apartadiñas. Continuaremos botando a levadura, faremosla ben que e removeremos todo. Unha vez xa tenemos ben disolto a levadura, botaremos toda a fariña. E añadiremoslle tamén o sal. E integraremos a auga coa fariña. Unha vez xa temos auga integrada na masa, como aquí podemos ver, procederemos a amasar. Para ello podemos realizarlo tanto no bol ou de maneira tradicional. Botaremos un pouquiño de fariña na mesa e botaremos fariña nas mans para que non se nos quede a masa pegada. Como podedes comprobar, aínda que teña fariña, pegase a masa nas mans. Aquí é cando vamos a utilizar o aceite que dixemos antes. Botamos un pouquiño de aceite nas mans e esparcimos. Desta maneira, axudarános a que a masa non se nos quede pegada nas mans e ao mesmo tempo irá integrando o aceite na masa. Cando vexamos un pouquiño. Como podedes ver, deste xeito non se pega a masa. Agora, amasar. Este proceso levará entre uns 10 ou 15 minutos. Preguntad ao maior, xa que ele sabrá mellor que nadie cando está feita a masa. Tamén podemos aproveitar este tempo para traballar a reminiscencia e irle preguntando polos seus tempos. Como era que facían eles o pan, quen o facía na casa, ou recordando os días que o facía con vos no domicilio. Indicar que non utilicemos guantes. É importante que o maior poida tocar a masa coas mans e que note a súa textura, como é máis pegajosa e como pouco a pouco vaise volvendo máis densa. Agora que xa temos a masa un pouco terna, o que vamos a facer é integrar as noces que cortamos previamente. Vamos botando a noz e vamos a ir integrando.
Unha vez xa vexamos que a masa xa vai estando, o que procederemos é a metela no bol. Colleremos o bol e botaremoslle un pouquiño de aceite. Untaremos ben o bol co aceite e deixaremos repasar a masa dentro do bol. Taparemos o bol co papel film e finalmente taparémolo con un paniño de cociña. Agora teremos que deixar reposar esta masa durante 2 horas. Tras 2 horas xa observamos que a nosa masa creceu, xa quitamos do bol e botámola sobre a mesa. O que faremos agora é quitarlle un poquinho aire de maneira que estirándola. Botamos un poquinho de fariña na mesa para que non estire e vamos dando a forma. Unha vez teñamos a forma desexada, pasaremos a masa a bandexa de forno con papel para hornear. Hemos quentado previamente o horno a 250 grados e finalmente faremoslle un corteciño o pan sen medo. Desta maneira saberá por onde ten que expandirse o pan. Tras isto, procederemos a meterlo no forno. Tamén podemos traballar a creatividade dos maiores, así como dos máis pequenos da casa ou toda a familia, traballando coas formas do pan, como por exemplo poden ser estes casos. Xa temos metido o noso pan no forno a 250 grados. Cando pasen 10 minutos baixaremos esta temperatura a 210 e deixarémola uns 40 minutos máis. Debemos ter en conta que o forno de cada quen pode ser distinto e poden variar estes tempos. Debaixo do pan puxen unha bandexa con un pouquiño de auga quente para que faga vapor de auga e así quede a corteza máis cruxente e a miga máis esponxosa. Bueno, xa hemos rematado de cocer o pan e deixado enfriar. E finalmente este é o resultado. Agora cortaremos un trociño para ver que tal nos quedou por dentro. Aquí podemos ver o resultado. Temos a miga coas noces.